primeira parte na que tivestes que esforzarvos moito. Sí. Bueno, sabíamos a onde viñamos, sabíamos o que nos íbamos a encontrar, un equipo ferido, un equipo que iba a querer demostrar diante da súa xente que ten a capacidade de conseguir os obxectivos polos que pelexa. Eu creo que ainda están a tempo de todo, pero nos sabíamos onde viñamos e tiñamos que xogar un pouco con esas dúbidas que lles podían entrar en determinados momentos. Creo que na primeira parte, a pesar de non ser capaces de chegar en profundidade, de salir moitas veces por como nos afundíamos, creo que tampouco pasamos apuros, salvo un par de internadas de Hugo Matos e un remate de cabeza de Manu Barreiro nun córner. Feito, creo que a xogada máis clara en fútbol dinámico a tuvo Alex Pérez nunha transición, pero sí que queríamos fazer un poquinho máis de dano, non demos. Creo que a entrada de Rares por Pablo nos deu un poquinho de aire fresco e nos veu moi ben. Era un pouco a idea na segunda parte estar vivos e axitar o partido só desde o banquiño, e creo que o podíamos facer. Incluso Isaac tuvo 0-3 nunha acción clarísima que creo que non pode fallar se quere ser futbolista ou se quere facer carreira no mundo do fútbol. E creo que tampouco co 0-1 tamén despois co 0-2 pasamos apenas apuros, non? Creo que defendimos ben a área, creo que a pesar incluso de quedarnos con 10 minutos e despois da lesión de Nazan, que temos que acabar con Isi de carril e José Varela carril izquierdo, moitísimos problemas, creo que o equipo defendeu ben a área, foi solvente e xestionou moi ben os momentos de partido. Creo que o gol de Santi cambia absolutamente todo, pero sí que o noso plan era chegar vivos á segunda parte e a partir de aí axitar o partido. En esa segunda parte iba a dicir que xa non xogastes tan afundidos, xa cando recibía o punta ou media punta descargabades ben, tiñades máis o balón, máis tranquilidade, o equipo leu moi ben o partido. Sí, pero eu creo que tamén a raíz do 0-1, non? Eles entran os nervios, ponerse por detrás na súa casa, un gol así, además, a sensación que deixa sempre un gol que encaixas cando os teus centrais polo modelo de xogo que ten o equipo cometen ese erro, pato adelantado, todo eso xera dúbidas, e creo que foi o que cambiou absolutamente todo, non? Fomos capaces xa de defender un poquinho máis arriba, de neutralizar mellor os centros, aquí para par, sobre todo, creo que nos fixo bastante dano, pero creo que o equipo, a pesar de todo un compos aquí en San Lázaro, porque, Zamora ganou 0-1, Ourense ganou 0-1 e nos minutos finais sufriu moitísimo, e creo que nós, dentro de como se desarrollou o partido, acabamos ben, acabamos sin sufrir, enteiros físicamente, que a mí tamén é algo que me gusta moito, porque o equipo ven de terceira, está facendo un esforzo sobrehumano, eu estou moi contento coa imaxe do equipo, máis alá de que sí que é certo que podemos, eu creo que facerles algo máis de dano, sobre todo nese primeiro tempo. Seguides invictos como visitantes, como se explica isto? Sí, incluso outro día co Covadonga, foi un partido no que nos tiraron unha vez e nos ganaron un 2, partido raro tamén, porque foi unha semana complicada para nós, pero creo que o equipo compite moi ben, non? Sabíamos, estando na terceira, si conseguimos este premio, que íbamos a dar a cara, porque este equipo non se arruga en ningún escenario, creo que sempre dá a cara, dá a talla, e compite, mira de tú a todos os rivales, non? A partir de aí, teremos as nosas dificultades, que tenemos que tratar de esconder ao máximo, e, vamos a intentar darlle todo o valor que ten primeiro, e despois darlle continuidade a esta xeira. Creo que somos un equipo moi peligroso fora, sobre todo porque os rivais probablemente asuman máis galóns, xogando como locais, e nos aí, neste traballo, sin facer moito ruído, somos moi peligrosos. As pensas do Zamora Pontevedra estades en posto de playoff, pero non que anécdota. Sí, non quero nin escoitar falar de iso. Temos un objetivo que somos 45 puntos, máis ou menos, que é o que se marcou ano pasado para salvar a categoría. Para nós eso sería facer historia de novo. Estamos centrados en eso, miramos para atrás, non miramos para arriba. Sí que creo que os rapaces, polo esforzo que fan, que disfruten dese reconocemento que pode darles o fútbol, pero nós miramos para baixo, miramos para atrás, miramos polos perseguidores, e sobre todo a medio e largo plazo ese objetivo de 45 puntos. Para nós conseguilo sería un premio histórico, e me vou encargar eu de que absolutamente nada nos desvíe desa preocupación. Ten unha dedicación especial? Sí, todas, a partir de agora, todas, non? Pelexar, seguir pelexando para que, meu pai, este orgulloso de min, que eu sei que o está, sei que valora moito o que estamos a facer, sobre todo o equipo, máis que eu tamén personalmente, pero tamén o equipo, está moi orgulloso por todos, e, a partir de agora, seguir pouco a pouco, non? Virán momentos difíciles, pero con traballo seguro que vamos a fazer que ele este orgulloso sempre. Sin menoscabo do traballo do Vilalbés, esperaba un vostede tan pouco creativo, tan plano a hora de buscar a portería de Santomé?
Sí, eu creo que, bueno, non sabíamos que co plan de partido podíamos evitar. Creo que o maior perigo era fundirnos moito que van Manu Barreiro, pois nos xera ese perigo aí nos centros laterais, por eso incrustamos a Vélez nunha defensa de 3 centrais para ter aí moito poder aéreo e poder neutralizarlo ben. Aparte Vélez é un xogador super inteligente que manexa moi ben esos momentos. E creo que atacar defensas cerradas no fútbol non só ao Compos, a todos os equipos é o que máis custa. Nós outro día perdimos co Covadonga porque o Covadonga se pon 0-1 se pecha, nos dá a pelota e te tens que expoñer máis, non? E creo que é o máis difícil. Sí que nos esperábamos un Compos que está apelando á profundidade de Hugo Matos, que está apelando moito a eses golpeos largos, a Manu Barreiro, pero eu creo que tampouco é a idea, non? Que teñen a maior parte dos futbolistas que están acostumbrados a outro tipo de fútbol. Entón eu creo que están aí un poquinho nese camiño de encontrar sobre todo ideas colectivas para que o funcionamento do equipo seña mellor. E bueno, nós lógicamente íbamos aquí a aproveitarnos, pero sí que nos esperábamos que se nos facíamos un bo traballo ofensivo, estábamos moi xuntos, o equipo lle ia costar, sobre todo se éramos capaces de que Manu Barreiro pasase desapercibido e non fose gañador neses envíos á área. Gracias.